A reforma urbana de Loureiro Crespo podería incluir a rúa veciña Ernesto Caballero dentro das melloras do proxecto valoradas nuns 200.000 euros. Tamén se estuda a posibilidade de intervir máis adiante nas rúas Forcarei, Casimiro Gómez e Amos Ruibal. Esta posibilidade valorouse na reunión celebrada onte cas asociacións da Eiriña e de Pedra de Lagarto para que achegaran as súas propostas para o proxecto de reforma de Loureiro Crespo. Preocupáronse polo mobiliario urbano, vale? Pois onde iban ir os bancos, onde iban as papeleiras, como eran as farolas, tal. E, sobre todo, eu creo que o máis importante foi que se tratou e se chegou a un acordo sobre cal deberían ser as melloras que aborden deste. Vale. Moitas grazas. Nas vindeiras semanas convocarase unha asemblea veciñal para presentar o proxecto incorporando as propostas feitas na xuntanza. Tamén dentro do plan de obras no casco urbano, esta noite terá lugar unha reunión cos comerciantes de Benito Corval. O motivo é acordar con eles cal é a data máis adecuada para comenzar a intervención. Podemos empezar o luns da semana que ven. Pero queremos tratalo con eles, porque empezar o luns da semana que ven a construción por convenio para na semana da Ponte da Constitución e a construción por convenio para en Nadal. Por lo tanto, traballaríamos unha semana, pararíamos outra, traballaríamos dúas e paramos o Nadal. E despois do Nadal ven a tempada das rebaixas, que nesa zona é intensísima o fluxo de persoas que van polo tema das rebaixas. As obras estenderánse durante 3 meses e medio. Durante ese tempo será necesario pechar a rúa ao tráfico de paso, aínda que se autorizarán os servizos, a carga e descarga e as entradas e saídas de garaxes.